chegar hasta aquí é como todo o que facemos, é como os días feitos a mano, unha cousa totalmente nada. Se explicara como é o proceso, dirías, bueno, é unha tolería, como xa se pode percibir, pero non só non ten pés de cabeza. A idea foi, bueno, empezou a semana, a 18 semana de Poesía Salvaxe, é fácil decirlo, 18 anos son moitos anos, contracorrentes, apoios, con un principio moitos e vos, que sempre o tío de Ligueiro sempre foi a gran alegría nosa de Guillermo de poder darlo a xente que venía invitada, a uns máis, outros menos, pero todos se repartiron sempre. Desde habido baches, os últimos 2 anos, 3 anos, hai un apoio da Concejalía de Cultura, que non falo do Concello, non tengo relación ninguna con o Concello, a non ser por Pontefar, que é con que me relaciono. Entón, este ano, en un momento dado, me anunciou que iba a ser o doble do ano pasado, e foi a mitad do ano pasado. Se pode dicir totalmente, que dice que non controla o dinero, pero o que me dan, si penso que hai nico crítico, pero digo que agradezco muitísimo o trato de respeto, incluso de simpatía, de tal que me mostra. Con golpe anterior do PSOE, que dicir públicamente foi catastrófico, non para nós, para todos, e este polo menos é unha relación de respeto e ayuda. Pero claro, se pode dicir perfectamente 3.000 euros, que só en hotel xa se van 1.800 euros, é de unha merda. Pero hai un apoio espontáneo que non nin o pido casi prácticamente, en que pode completar hasta 1.000 euros que está dándose de Papillón, a Carlos Rojo, a José, a amigos particulares, despois o Centro Cívico de Canido, a comentar, Radio Fene, Enrique Sanfiz, un apoio que nos últimos 3 anos ha sido esencial, e así, bueno, pues logramos unha certa dignidade. E para mí me facilita as cosas, porque é o que máis, de feito, dixen a Pontefar, dame uns días porque non sei se facelo. Falei con Artavia, falei tal, e tamén hai que facelo, Carlos, hai que facelo, así tal como eu, digo públicamente porque é así, non hai conta de facelo. Entonces, bueno, hoxe empeza esta maravilla, vamos a pasarlo moi ben, aquí estamos así, baixo paraguas da poesía, que nos ampara das bombas mentais, das bombas propagandísticas e das bombas de realidad, como non chegan aquí, pero como se chegaran, porque de feito, cada vez que están, además nos televisan en directo, teñen pouca vergonza, además de que non se corta un cabelo que estén televisadas en directo, pois tamén nos afecta muitísimo. E esta poesía, como toda a poesía sempre, está atravesada por isto que está sucedendo. Vou a ler un pouco así, vou a ler un parte só da paz. A poética da utilidade do inútil. Como podedes ver, un ano máis e con primeira vez a 18 Poesía Salvaxe está connosco, contra vento e marea. Con apoio, como dicía, xa non o repito, desa xente, asociacións culturais, etc. Sempre as preguntas, que é a poesía? Para que sirve a poesía? Eso é normal e, además, está ben preguntado, a xente que o pregunte. Están sobre a mesa. Borges preguntouse para que sirve a poesía, para que sirve a mecer, para que sirve o olor a café, en un momento dado. Neruda dicía, nunca supe o que é a poesía, nin sei como definir o que non coñezo. Pero máis contundente, para mí, a poesía traduce o silencio do mundo. Eso como así, pero no silencio, además, é donde, de algún modo, eu teño unha imaxe que nombro a veces, que é donde están as palabras pastando e se aparean e se multiplican no poema. Pero o silencio é ese prado enorme que está aí, fértil, fecundo. Fai posible habitar o mundo ao nomearlo poéticamente. Entón, escríbese poesía porque sí, porque non, e porque tal vez, dice Paniagua. Escríbese poesía para eloxiar a beleza dun ave ou un insecto. Escríbese poesía para denunciar a fame. Escríbese poesía para exorcizar as nosas pesadelos. Escríbese poesía para facer activismo. Faise poesía para preguntarse por un mesmo. Para mirar o xenocidio de Gaza, a masacre de Líbano, de Irán, e non morrer de pavor e de noxo. Para todo eso sirve esta maravillosa utilidade
do inútil, para desvelar a inutilidade de tanto útil. Non se presta a ser mercadoría tasada, non hai posibilidade rentabilizada, aínda que últimamente hai sinais que nos falan de como tamén, sendo tan fácil declararse poeta, escribir artefactos que chaman poemas, é como non somos inxenuos esta sociedade maquinaria chamada capitalismo que fai da morte e do dor e da miseria a súa materia prima máis valiosa, non deixará de escaravellar e enviar aos seus buitres sen fondo a estes territorios periféricos absolutamente fincados no corazón dos nosos días, da nosa vida. A poesía é inconsumible e, como a vida mesma, non obedece a nada que non sexa vivida. Non a vida. Ahora nos va a presentar a Pepe Cáccamo, que é un compañero xa tamén da intrínseco estructura da poesía salvaxe. O texto é de Paco, de noso Paco, de Francisco San Pedro. E ao final, parece que é imposible, macho, e asisto a unha beleza. Fai 4 días, como se vin dicindo, tens que ser sintético, como eres filósofo, non te prolongues, ser sintético como os poetas, simplifica, cara, di o esencial. E outro día me pasou un lamaíno doble e dice, ven aquí, a ver que se parece. Se me ocurriu unha cousa para ser dos 2 minutos, 1 minuto, que me pides. Vou a partir das tesis de Feuerbach. E hostia, me traes aquí os recordos, o Antiduring, Engels, a hostia. E aí está, un texto fermosísimo. Moi boa tarde, eu veño en representación de Francisco San Pedro, que como vos comentou Carloti non pode estar aquí porque está convalescente dunha operación. Esperamos que se recupere pronto e vou a ler o seu texto. Sendo imposible falar en tan pouco tempo da figura dun dos grandes mestres da literatura galega, non só do poeta, mas tamén do ensayista, tómome a liberdade, por sintetizar, de recorrer a un título de Marx, 11 teses sobre Feuerbach. Logo van 11 teses sobre Xosé María Álvarez Cáccamo. Eu usaría, pola miña parte, recorrer, apoiarme nese título de Marx. Sen embargo, maior ousadía é a do meu gran amigo Carloti por titular este acto Poesía e Pensamento. Amado líder, recolle a proposta e eu tamén vou ser ousado. Aí vai o meu atrevemento. Tese 1. Pode pensar a poesía? Se nos remitimos ao texto inaugural da ontoloxía, a afirmación é de rigor. Ese texto é un poema, o Perifiseos de Parménides. Tese 2. A relación entre a filosofía, pensamento puro por excelencia, e a poesía sempre foi, de algún xeito, traumática. Difícil no menor dos casos. Tese 3. No caso que nos convoca hoxe, comprende dicir que Álvarez Cáccamo constitúe un modelo de abrazo entre poesía e pensamento. Xa non estamos a falar dun poeta brillante, insigne. Lembro que Méndez Ferrín díxome textualmente no 4x4, centro de reunión de artistas, poetas e pensadores. Hoxe en día, o poeta máis importante na Galiza é Pepe Cáccamo. Tese 4. Non só poeta. Estamos ante un crítico literario de alta dimensión, un ensayista de primeira magnitude. É necesario subliñar a súa obra reflexiva e poño por caso, entre toda a súa ampla obra teórica, o excelente libro titulado Espazos do poema. Tese 5. Constato unha familiaridade entre a súa obra e a do gran pensador francés Roland Barthes. Remítome nesta tese a darlle a palabra a Xosé Manuel Peiras, quen afirma: a lírica de Cáccamo tórnase épica, resoa co timbre de voz dos bardos pontanianos. Nil todo muda en metáfora, mesmo o episodio máis banal do acontecer cotián. En todo inxeta un valor significante que transcende o significado común. Ás veces, faime evocar a significación bartesiana. Tese 6. Como interrogaba ao principio, reitero, pode pensar a poesía? Sí, sempre a condición de evitar a sutura. En que consiste a sutura? En confundir, en entreverar o poema coa filosofía, e recíprocamente, a filosofía co poema. Tese 7. Exemplos de suturación. Os poetas fascinados, do latín fascinatio, aludindo ao feitizo. Non a admiración nin ao respeto, e os filósofos fascinados pola poesía. Tese 8.
Cácamo libéranos do feitichismo, líbranos da sutura e dos seus parásitos especulativos. É unha mostra de eludir a dominación escura do poema, a vez que soslaiar a dominación posmoderna da filosofía sofística suturada ao poema. Tese 9. Tanto nos seus escritos de combate e denuncia como na súa vertente existencialista representa un exemplo de evitar a sutura e o máis complexo e interesante de ofrecer pensamento no poema sen transgredir a fronteira entre as dúas. Tese 10. Cácamo exhibe a verdade xenérica do sensible como tal, sen artificio, e soamente unha característica dos grandes autores. Tese 11. Do mesmo xeito que Marx remataba as súas teses. Até agora, os filósofos adicáronse a interpretar o mundo. Agora, trátase de transformalo. Existe poesía que tamén pode mudar o xeito de avalar a nosa existencia cara a esa transformación. Benvido, Pepe Cácamo, a esta poesía salvaxe, a palabra encarnada. Francisco Sampedro. Bueno, vaya, antes de nada, o meu... Perdón, por favor. Como iba a ser a cousa? Para. Perdón. Ahora, Ti mandas, que eres o noso líder. Tú presentas a... Claro. Despois, claro. Eu digo que... Disculpa que non pasa. Antes de máis nada, quero agradecer a Paco, desde a distancia, que sei que en este momento está nun hotel de convalecente, non pode estar na súa casa, me explicoume, porque anda con muletas, e entón, bueno, tiñan que subir e baixar escaleras, entón meteron nun hotel, meteuse nun hotel. E agradecerlle, bueno, o seu esforzo por sintetizar, cousa que a Paco lle costa muitísimo traballo, claro, a súa visión, a visión que entende a miña poesía en esas, cantas teses eran 12, non? En esas 12 teses. Home, o texto é magnífico e dá muitísimo de sí para falarei con Paco, que me aclaren unha serie de cousas que non se me van absolutamente transparentes. E só me vou a centrar rapidamente en un aspecto, o da estrutura. Todo empeza no Instituto da Guía en Vigo, onde Paco e eu coincidimos como profesores. En un momento dado me falou da estrutura do poema á filosofía. E esa era unha idea que, non sei se procede ou non de Badiou, pero que Badiou trataba. E a Paco lle molestaba moito a estrutura da filosofía coa poesía. Decía que había que desuturar, o sea, desencaixar, por decirlo así, separar, non? A poesía da filosofía. Bueno, e eu, sin saber nada destes asuntos, e sobre todo, sin saber nada de filosofía daquela, e hoxe, pois discutía de Paco o asunto da estrutura, parada que, por outra parte, me facía moita gracia. Por certo, que lle sexa leve a Paco San Pedro en este momento a estrutura real da ferida producida pola operación que acaba de sufrir. Bien, e logo parece ser que Badiou, nun momento dado, descubriu que interesaba moito a poesía. E puxos a ler poetas que non lera, e Badiou descubriu que esa estrutura estaba moi ben, e Paco se cabreou muitísimo con Badiou. Cabreouse a distancia, claro, non foi a París a berrarlle a Badiou, pero, bueno, en definitiva, que esta historia da estrutura nos facía moita gracia a Paco e a mí, e facemos con esa palabra mil xogos de palabras, valga a redundancia. Bueno, Carlotti, moitísimas gracias, máis unha vez, por tu esforzo, pola tua generosidade, polo teu traballo, pola tua inteligencia, etc. E a todos e todas vos, e as persoas que organizan, ademais de Carlotti, a Poesía Salvaxe, que é unha salvaxada maravillosa. É o festival de poesía máis feliz que hai en Galicia. Por eso, desde o primeiro día, eu dixen a Carlotti, eu apúntome para sempre. Eu quero suturarme con este festival de maneira definitiva, e así está sendo desde que, por primeira vez, fui convocado. E, ademais, en esta ocasión, a felicidade é doble ou triple, porque participo, comparto mesa con Eva Veiga, que é unha das figuras decisivas, fundamentais da poesía galega de hoxe. Bien, vamos a ver primeiro a miña lectura, despois era a súa, e finalmente, bueno, intentaremos falar de poesía e pensamento, que é un tema
verdadeiramente arduo, non? Eu, sinceramente, non teño reflexionado moito sobre poesía e pensamento. Bueno, é un tema que dá para pensar, para interrogar, para preguntar, máis que para conseguir respostas decisivas. Ben, aproveito a ocasión, e non é un aproveitamento comercial, para presentar este libro meu, para simplemente mostrar que se chama 4 décadas e que é unha antoloxía moi generosa, a editorial Dilema de Madrid, permitiume moitas páxinas, casi 700, en bilingüe galego-castelano. Inicialmente, a idea era aproveitar o Festival Poesía Salvaxe para facer a presentación do libro. E, bueno, esta mudanza de programa parece magnífica e a presentación consiste simplemente que o libro está aquí. E que os poemas que vou ler proceden, naturalmente, de aí. Todos os libros de os poetas que venen este ano están en a librería Galeano. A Galeano las tiene dispuestas, además nos deixou, nos reservou un escaparate para todos os libros. Hai ejemplares para poder comprarlos e para eso, que sea a contrapartida. Muy bien. Bueno, leo o poema Poética, que é unha das diversas autopoéticas que en forma de poema, o discurso de poema, teño escrito e que está no meu libro Cimo das Idades Tristes do ano 1988. Cando alcanzas moi triste o pozo albar da chuvia e adiviñas que vai estar chovendo en ti un orballo mesto durante moitas estacións de frío até o xelo que é pedra e logo cinza. Cando alcanzas moi triste a revelación das próximas xornadas neboentas porque estás no terrazo cimo das idades e sentes fuxir abaixo cara ao mar o exército dos nenos que queren afogarse de ti para esquecer o corpo que algún día será deles. Cando alcanzas moi triste as palabras para iluminar esta tristeza, entón sabes tamén que un poema é unha música que mata. Asómbrame pensar que esta visión tan derrotista ou triste a escribo con 38 anos. Que me iba a decir a mí que ese descenso cara ao xelo que pedra e logo cinza non se realiza de momento, pero en todo caso, cantos anos despois, non sei, 20, 30 anos despois, se reescribís este poema sería moito máis dramático. E frente a ese dramatismo da conciencia da baixada cara á edade do xelo e da cinza, este poema que leo a continuación do meu libro Calendario Perpetuo é unha evocación do día inicial do verano, cando, sendo neno, eu e os meus irmáns e irmás chegábamos á praia de Coruxo, en Vigo, na desembocadura do río Lagares, onde meus pais alugaban unha casa para o verano. E ese primeiro día, ese primeiro instante de chegar, alrededor do finais de xuño, era un verano longuísimo, xuño, xullo, agosto, e mesmo casi ata aquí ao 15 de setembro, E era un tempo, claro, o tempo de infancia era un tempo eterno. E ese primeiro día era unha emoción enorme. Volta xuño outra vez e caes serenamente sobre o leito da area. Outra volta ese tempo de días ventureiros. O sol a fermentar dentro a pel as últimas noticias dunha nube grixenta. Volta xuño con pouso de brétemas remotas. A casa estivo morta durante tanto inverno. Arrecende a cociñas de alcatrán e humidade. Luz na arxida da alpina. Flor de sal contra os teitos. Brisa e ondas delgadas a tinxir este día primeiro. Novas roupas e claras. Trafego de caixóns, alcenas, as cadeiras que reixen, as portas en aceite, as contras atuídas, a canción da ferroxe. Primeiros cubos de auga para o baño nocturno. Os nenos desenlean os seus fardos privados. Os lenzóis do verano son como as abras brancas da ribeira dormida. Hoxe compre dormir anainados coa espuma das ondas que tentan o labio da praia. Non precisa máis explicación, son aquelas vivencias iniciais do verano,
reentrada na casa do verán, en fin, as sensacións auditivas do mar que anaina e que adormece, etc. E sendo neno tamén, neno do barrio vigués das Travesas, que quedaba daquela moi lonxe do centro, tanto que os habitantes das Travesas dicíamos vou a Vigo, porque, en fin, realmente as Travesas era unha cousa, era outro mundo, en certa medida autónomo, era unha vila, realmente as Travesas era unha vila, entón os nenos non tiñamos nin necesidade, nin permiso para ir ao centro, había que medrar. Xa a partir da adolescencia poderías ir ao centro, pero o neno non tens ninguna necesidade, nin te permitimos que escapes ao centro. Así que a cidade estaba lonxe, os nenos da cidade, cos que eu convivía no instituto, cos que viñan no tranvía especial que traía aos alumnos e alumnas porque curiosamente naquel momento o Instituto Santa Irene de Vigo era mixto, en pleno franquismo. Durou pouco aquela convivencia. E era mixto porque non existía aínda un edificio para as nenas, porque senón, e de coña sería mixto, claro. Entón, nenos e nenas que viñan no tranvía, e eu os veía como seres extraños porque viñan do centro. E iso é o que o poema recolle. A cidade está lonxe, está prohibida, aínda non é nosa. Vive lonxe, habitada por persoas inquedas e nenos que camiñan sen ser reconhecidos, entran no almacén por unha claraboia, viaxan sen pagar na plataforma aberta e van deixando area no funil para frear as rodas do tranvía. Os nenos na cidade medran con pele escura, cabelos case azuis e os ollos como améndoas de luz mate. Os nenos poden ver todas as tardes a contraluz das prazas, do alto dos balcóns acristalados, o perfil fuxidío dos habitantes nómadas, xentes apenas feitas, estatuas que pasan, e ninguén sabe nada do seu tempo inhumano. A mellor alguén sabe que quero decir cando digo que os nenos van deixando area a través dun funil para frenar as rodas do tranvía. En Ferrol houve tranvías. Sí. E sabedes para que se utilizaba esa area? Pois, efectivamente, para frear as rodas, cando o tranvía tiña que subir unha costa e a mellor as vías estaban húmedas, estaban molladas, o tranviario botaba un pouco de area para que se frease. E claro, un dos pasatempos máis divertidos nosos dos nenos e nenas era situarse na plataforma de atrás onde non iba notablemente o conductor e ir botando area por aquel funil, cousa que, claro, estaba prohibida, non era reprimida, e estaba a gracia e o divertimento. Ben, un neno, eu creo que a nenez permanente é unha disposición propia do poeta, non? Esa ollada, esa visión analóxica sobre a vida, casi máxica sobre a vida, ese pensamento non de todo racional que manexamos os poetas nos aproxima ao mundo da nenez, pero bueno, isto sería un soño, un desideratum, porque non é a nenez auténtica. E eu tive fillos, claro, e volvín vivir nenez como pai, e volvín a comprobar como ese tempo é magnífico, é o mellor tempo da vida. Que extraños son os fillos. Van perdendo a memoria nun río de cobalto, e danlle nomes brancos aos camiños, e voan polas tardes monte arriba, e poñen voz de peixe, cando senten o mar subir a casa, entrar no armario e asuragar as horas vagarosas. Os fillos son antigos como enormes raíces de secuoia, e veñen de moi longe. Desde sempre están chegando nenos ás alcobas, e séntanse alrededor da mesa grande, e queren pan, galletas, mel, auga de rosas, e choran polas noites desde dentro dun río laberíntico que arrastra a memoria de viaxe tan escura. Que extraños son, non sei, non sei. Creo que estou acabando. Moitos anos despois, bueno, este poema do ano 14 e o que vou ler do ano 23, xa ca conciencia da bellez que asumo,
asumo inevitablemente, que asumimos que somos algo maiores, pois reflexionei nun libro que se chama A liña da vida, fun facendo as miñas propias reflexións, poesía e pensamento, sobre a miña condición actual, motivada porque teño moitos exenios, porque foron pasando moitos anos pola miña vida, e, bueno, intenta que esa reflexión sexa o máis serena posible e intenta, bueno, asumir o tempo que lle tocou vivir. Entrégome ao fervor de ciencia e límite, ao poder da fatiga e da incerteza, á serenidade da repetición. Tento comprender a dimensión precisa dos segmentos do día. Procuro un ángulo de luz que apenas vive, unha figura única, construída no azar das ondas que se extinguen. Lavo o meu corpo coas augas protectoras da paciencia. Aprendo a austera disciplina da melancolía. Eu defendo a melancolía. Creo que a melancolía é un sentimento nutritivo, inevitable, e que non debemos confundir coa nostalgia. Porque a melancolía non é exactamente tristura. E un estado incluso placenteiro. Bueno, podíamos falar en poesía e pensamento da melancolía, tamén produce pensamento. E remato con un poema, non remato, pre-remato. Este é un poema de intención política, bueno, falaremos logo no coloquio, supoño, da poesía como instrumento crítico fronte ao poder fascista. O discurso poético está nas antípodas do discurso fascista. E, bueno, en fin, estas son as miñas sensacións do ano 2023, o sea, que son de hoxe mesmo, fronte á ruína, o deterioro universal, a violencia organizada, o terror de Estado, etc. Obrigado. Fronte a nós, os rostros da ruína, a desolada paisaxe nesta hora que semella derradeira. Unha muller camiña de regreso por calellas oblicuas quebradizas e ofrece a luz da tarde, os ollos neutros da desesperanza. Foi decretado por lei o desalento. Esta química alimentase coas obras. Veñen subindo esqueiras as estatuas brancas que non poden pensar. Nos seus labios penduran filamentos amarelos. Dan os habitantes voltas arredor, cada quen a xirar no remoinho do seu propio calendario roto. Fronte a nós, os rostros sen deseño, cabelos incoloros, voz apenas temperada, mans que nada apañan, senón as propias roupas desfondadas. É a marcha dos corpos sen dirección nin hora decisiva. Deixan que o tempo os leve pola avenida extrema destes días que se median derradeiros. Ninguén prende a fogueira. E por último, a vivencia, a conciencia, a certeza das terribles ausencias que van marcando a nosa vida, a desaparición, a morte dos seres máis próximos. A ausencia entra na miña casa a todas horas, deixa nos vidros golpes brancos, orificios como de perdigón, bate descontrolada contra os puntos de luz. A ausencia, ese non ser que vive na distancia maior, ten a forma incomprensível dos corpos que xa non son, as palabras da rabia, o lume de non saber. Moi ben, emocionados ainda polas palabras de Pepe, quixera decir unha cousa antes de presentar a Eva, que por estou aquí. Hai anos, un famoso torero que chamaban El Gallo, lle presentaron ao filósofo Ortega y Gasset. E entón, o tipo preguntou, "Isto, señor, que hace?" E lle dixeron, "Piensa." Entón foi cando soltou aquela famosa frase de "hai gente para todo."
Claro, nun país normal sería ao revés. Sería un tipo que se pon diante de un toro a facerlle o que lle fai a un toro e tal, e a xente pensaría, pero, o sea, cando se viran nunha festa ou nun acto e tal, e se xente, ese home que hai, que fai, non? Ese home se pon diante de un toro e se pode lle clava unha espada. Entón, sería cando o filósofo diría, hai xente por todo, non? É dicir, que quero dicir con isto? Que estamos nun mundo ao revés. Este acto da poesía salvaxe, da 18 edicións, un milagre permanente que se reproduce, igual que as vaguas esas da santa esta de Nápoles todos os anos, non? A estas alturas, no mes de abril, fantástico mes de abril, se repite unha vez máis, e aquí estamos un grupo de xente, casi todos os anos, os mismos ou parecidos, un tras outro. Crece un poquinho, Crece, non? Bueno, algo máis. Como se chama? E o mundo normal, entre comillas, está aí fora, non? E resulta que a xente lúcida, a xente sensible, a xente que se dá conta un pouco das cousas que lle preocupan e que trata de comprender o mundo, pois en gran medida estamos aquí. A ver, tampouco se trata de como decía o señor Lobo en Pulp Fiction, non vou a repetir a frase e tal, non? Pero, bueno, somos xente un pouco sensible ás cousas que pasan no mundo, non? E, bueno, pode ser unha cousa moi tola, pero, bueno, un ano máis somos capaces de estar aquí e de celebrar a Semana de Poesía Salvaxe gracias ao noso amado líder casi sempre que soporta sobre os seus pequenos pero poderosos ombros, no? Todo o peso da organización aniversaria. Ben, un ano máis non o dixo, pero vou dicir eu, este ano, por moitas razóns, sobre todo por a xente que nos acompaña, temos un cartel espectacular, obra do gran Pepe Barro, gran diseñador de Pontedeume. Pepe, creo que vas a andar por ali un mes próximo, verdad? Sí. Pois fixo, nada, lle pedimos facer o cartel e en 0, fixo esta maravilla que aparte unha homenaxe, como sabedes, como vedes, a fábrica de lápices de Ferrol. E, bueno, todo eso mesturando o salvaxismo e Ferrol e tal, todo fantástico. Ben, tócame presentar a min a Eva, non quería liarme moito porque senón o noso amado líder me terá das orellas, pero son capaz de sintetizar todo o que quero contar. Entón, vou sacar unha chuleta. En principio me comentou Carlotti que este acto de hoxe iba un pouco falando de filosofía e poesía. Temos as dúas persoas que son espléndidos tanto nun sentido como noutro, non? O teño bastante claro. E no caso de Eva Veiga, que está aquí, desde logo o tema da filosofía, teño claro que é un tema que lle interesa moito e que está moi ben sellado a todo o que é a súa poesía. Eva, para que non o saiba, teño que presentala, bueno, en fin, Eva empezou sendo xornalista e isto non é, dato non é baladín, porque con o paso do tempo a palabra, tanto en poesía como desde logo en xornalismo, hoxe en día, máis que nunca, hai unha batalla aí fora por decir as palabras que teñen que ser ditas e palabras que non mintan. En eso, desde logo, a poesía digamos, é irmá maior do xornalismo, non? É dicir, o intento de acaparar o sentido das palabras que, como di Carlotti, como dixo na súa presentación, sobre todo falando dese intento do capitalismo hoxe en día, de agarrar o que é a poesía, de agarrar as palabras, que é algo realmente que non ten moito sentido, sobre todo certo tipo de poetas que queren ser ricos coas palabras e algo realmente insólito, pero bueno, non me quero olvidar. Quería falar un poquinho, entón, da Eva, que empeza sendo xornalista, fai programas na televisión de Galicia a finais dos anos 80, cando nace a televisión de Galicia nace no ano 85, entre finais dos anos 80 e principios dos anos 90, Eva leva a cabo varios programas de televisión moi interesantes, moi importantes, algúns con varios premios, con Galicia no Tempo, etc. e outros.
E xa por esa época, a principios dos anos 90, ela publica un libro que Fuxidíos, que foi accese do Premio Esquío de Poesía, ese gran premio que temos a sorte de que se desenvolvese aquí en Ferrol, que foi desaparecendo pouco a pouco o premio e a xente que o organizaba, por desgracia, e realmente, ora, mirando para atrás, vas dándote conta da cantidad de xente valiosísima e superpotente que foi premiada en ese premio que deu un paso descubrirlo. En este caso, Eva empezou con Fuxidíos, con este poemario. A pouco tempo sucede un feito fulcral que ten unha enfermedad terrible, casi a manda a outro mundo, e eu creo que ese é un detalle biográfico moi importante. Nos poetas e nos filósofos a súa biografía é fundamental. Moitas da súa forma de pensar e de sentir se explica por os seus feitos biográficos. Isto tampouco é complicado de entender. Entón, a partir dese feito, eu creo que no caso de Eva fai unha reflexión, non sei se moi meditada ou non, pero que sale de dentro como de que, mira, estiven aquí en este límite, non podemos perder o tempo e vamos ir para adiante. En que mundo vivimos, en que mundo estamos, e a partir de aquí Eva empeza a facer unha obra poética de un nivel enorme, é unha das grandes poetas deste país, sen dúbida. Leva publicados deste Fuxidíos, xa leva publicados 13 ou 14 poemarios, non tenho claro se son 13 ou 14, porque hai un poemario do Eume que está nunha revista, 13. como se chama, ata hai pouco, ou a finais do ano pasado, que publicouse o seu último poemario, que se volve Raíz, que eu considero que me parece que é a súa obra cumbre, a súa cúmpia, onde sintetiza todo. É un poemario que está bilingüe, en galego, castelán, e sintetiza todos estes anos de traballo, onde foi medrando, e paralelamente, por certo, tamén é moi interesante e moi importante, ao longo da poesía salvaxe, que é o que Carlos Estraga comentou neste, que aparte foi un intento, unha teima de ir traendo a mulleres que se foron achegando ao mundo da poesía a partir, sobre todo, dos anos 90, va haber unha xeración de mulleres interesantísima e superpotente, casi todas elas, vamos, o 90% delas pasaron por aquí, por a poesía salvaxe, moitas delas, Eva, de feito, xa pasou por aquí, non é a primeira vez que está aquí, e dentro da súa poesía, solamente decir que, digamos, os temas que trata sempre son os temas, o tema do paso do tempo, o tema telúrico. Algún crítico creo que fala de ruralismo, non? Non se entero moi ben. Neoxebrismo. Neoxebrismo, ben. Bueno, tampouco é que digo. Como se chama o paso do tempo, ou a terra, unha reflexión un poquinho de, que facemos aquí, toda esta historia, e todo isto son temas que, se eu falo deles, digo, estupendo. O que pasa é que pode vir outro poeta completamente distinto, decir o mesmo, e tamén os temas serían parecidos ou moi parecidos. Ao fin e ao cabo, os temas de literatura tampouco son tantos, non? Que pasa? Que a forma de decilos de Eva é outro tema. Tanto a forma de decilos como, digamos, a súa estética, non? É unha estética unha estética de austeridade, unha estética de simplificación, como dicía aquel gran arquitecto Mies van der Rohe, menos e máis, non? Desde logo, no caso de Eva, hai unha carga para... a mellor vai ser reiro, pero a min pareceme unha poesía atómica. Atómica no sentido en que o átomo, cando estoupa, libera unha cantidade de enerxía brutal, pero o átomo é a parte mínima da materia. Entón, no caso dos poemas de Eva, eu creo que hai algo desta cualidade atómica da física aplicada un pouco á poesía. Dentro do seu, digamos, da súa estética, da súa forma de facer, hai unha cosa que é moi importante, que é a pregunta un poquinho de que... a pregunta é que facemos aquí, que sentido ten isto, pero, insisto, isto é unha pregunta que se pode facer tamén moitos poetas. O interesante en Eva é como, digamos, trata de desenvolver ese misterio que tamén é propio da súa poesía. Un misterio que un pouco que o que nos toca adentro, o misterio da palabra, e como podemos expresarnos, a expresión que podemos
conseguir a través dela, non? E a preguntas eternas que facemos aquí, cal é o sentido da vida, da nosa existencia, etc. Xa digo, é un pouco a indagación no misterio da existencia e o fai, sobre todo, que é unha cualidade que ten ela especificamente como decidora, como rapsoda parece unha palabra un pouco digamos, decimonónica, pero a forma de decir dela é unha forma de decir no que, digamos, o tempo se para e ela o controla moi ben, controla a palabra, controla a forma de decir, non en van. Unha das facetas de Eva é precisamente a de recitar con un grupo fantástico, por desgracia non moi habitual que se vexa actuando, pero que son fantásticos, que é o grupo Urio, con Fito Ares e Bernardo Martínez, tocando e Eva recitando. O tempo detense cando ela fala. E como non quero seguir, non quero facer que vos deteñades vos, vou a parar en este caso. Vale. Moi boa tarde. En primeiro lugar, agradecer a vosa presenza, que nunha hora así pois non é doado, non? Ou non é habitual. E xa de inmediato agradecer a Nicolás Vidal a súa presentación tan exageradamente afectiva, non? Moitísimas grazas, Nico. Grazas, Carlotti, por seguir aquí ao pé do canón coa poesía salvaxe. Eu poucas combinacións de palabras podo atopar máis felices para a poesía, porque a poesía é salvaxe no mellor sentido da palabra, non? De non estar contaminada aínda polo establecido, non? O sea, non é que non está contaminada polo establecido, senón que está moi afastada xustamente no lado contrario do pensamento establecido. Do modo de pensar e de estar no mundo establecido. A poesía ha de ser sempre libertaria, porque non é un acerto racional, estrictamente racional, nin nada que se lle pareza, sino que é un prisma, non? Que trae todas as posibles facetas ou facianas dun feito, dunha emoción, de modo que non é unívoca, non? Senón plurisignificativa, e tamén dende ese punto é libertaria. Poesía e pensamento, que neste caso é o lema do noso recital. Antes de nada, tamén de seguir eu dicir que non podo estar máis feliz de estar hoxe aquí con Pepe Cácamo, que non é por devolverlle o afago, pero el si é un mestre, non? Un mestre, bueno, para min é o gran poeta, non? Non o digo por devolverse, porque sabe moita xente que está aquí que xa o teño dito públicamente. Así que para min é unha honra, un placer e sempre unha aprendizaxe. Carlotti, moitas grazas por traerme outra vez, porque é a terceira. Estou disposta a vir como Pepe sempre. Eu que non estou disposto é a non vir. Claro, efectivamente, porque sempre o pasei moi ben e sempre foi un agasallo, non? Para o corazón, para a mente, bueno, para min é todo xunto, non? Eu non estou no dilema antropolóxico, non? De que, non, é todo unha entidade, somos toda unha entidade corporal que pensa e que sente, que se emociona e tal. E ven aquí que estamos con este asunto da poesía e pensamento. Claro, a ver, é que a miúdo pensamos que pensar hai unha soa forma de pensar, que é a da razón, non?
que é a da filosofía ou que é a da ciencia. Non, hai polo menos entre 10 e 20 formas ou métodos de pensamento, non? Está o pensamento deductivo, inductivo, asociativo, etcétera, etcétera, non? Pero hai outro pensamento, outra forma de pensamento que eu creo que é o necesario, que é o creativo. E o creativo é sempre poético, ademais, coido eu, sexa calquera a maneira, a forma expresiva, non? Artísticamente falando, claro. Creo que é sempre poético. Por que é poético? Entón entramos aí no que é a poesía. Bueno, esa é unha pregunta que para min ten algo que ver, como dicías, Nicolás, co misterio, pero coincido con María Zambrano cando di que o misterio non hai que explicalo, nin entendelo, solo hai que celebralo. Entón, eu entendo a poesía como unha indagación, pero non como a indagación que pode facer a filosofía, que se fai preguntas para obter respostas. Respostas ás que agarrarnos como unha verdade argumentada a través da razón, etcétera, etcétera, pero sempre dende unha lógica, unha sintaxe que conforma o noso mundo dunha maneira determinada. Pero resulta que o pensamento creativo rompe con esa lógica, con esa sintaxe. Por iso, non sei se era Celan ou alguén falando de Celan, que dicía que a poesía é aquilo que se lle fai á linguaxe, é o retorcemento ou aquilo que se lle fai á linguaxe, a linguaxe habitual, a sintaxe normal. Entón, pero a poesía ten que ver co encontro do ser humano consigo mesmo, non? E, por tanto, cos outros. E iso trae unha complexidade que non pode dar, creo, nin a ciencia nin a filosofía, porque lles falta a tonalidade afectiva, porque lles falta a emoción. E a emoción, di hoxe a neurociencia, é o vínculo fundamental que comunica os cerebros. Xa non fala corazón, tal, sino que comunica os cerebros. É dicir, a emoción é aquilo que nos penetra, é aquilo que nos comunica. E, sobre todo, a poesía é unha singularidade, é dicir, fala da subxectividade, non obxectiviza, sí que obxectiviza facer poesía, pero no exercicio da poesía, o suxeito e o obxecto acá son o mesmo. E iso crea unha emerxencia na conciencia, non? É dicir, acontece xa outra cousa. Pero igual estou entrando xa en tema que deberíamos entrar ao final, que me embalo, entón, non, tócame recitar agora. Bueno, eu, cando me mandou estes magníficos poemas Pepe, que foi xa de inmediato, porque traballador novo seguinte, eu pensei, Dios mío, que vou facer con esta maravilla de poemas, que vou dicir eu, que vou ler eu? Entón, en principio, pensaba facer tamén así unha especie de antoloxía dos libros e tal, pero despois pensei que, bueno, que no último libro, que deixenlo aí, deixenlo mil, o que se volve raíz. Estaría ben mostrarlo para que tamén haxa un certo eco e que non pareza que eu veño aquí solo a falar do meu libro. Claro, veñémolo aquí. Bueno, pois neste libro, publicado por Elefante, pensei que sí que podía conversar de alguma maneira cos poemas de Pepe. Entón, empezarei por un poema que tamén é unha especie de autopoética, trouxen poemas que traen a infancia,
Ti falabas, Pepe, que me resultou curioso deste momento, deste poema que escribes aos 30 e pico anos, que é como un sentimento de, non? Do final de etapa, un final, un comenzo. Claro, sí. Eu penso que moitos poemas que vou ler dentro con iso, que na xuventude, mesmo na vez, é tan intensa a vida, que tamén nos une a amor. É dicir, que como cando estás perto dese momento final, nunca foi tan intensa a vida, non? É dicir, son eses paradoxos fundamentales na poesía, porque precisamente a poesía trae outra forma de coñecer e outra forma de achegarnos ao real, porque a través, por exemplo, dun oxímoro estamos vendo xa outra cousa, non? A ciencia hoxe, a física cuántica, a mecánica cuántica, xa fala con linguaxe poética, que non pode dicirlo de outra maneira. Está suturado por eso, sí. Eu falo de suturado, era un poema. Entón, falo da infancia, falo do do, falo e tamén, precisamente, do pensamento. Entón, vou tratar de facelo todo seguido. Segregas fíos, tal vez cabos soltos cuxo principio ignoras. Todo canto escribes é a formación dun deserto. Agardas como unha arteria aberta que alguén veña co seu silencio cavar un pozo. A vive a sede. Daquela, o silencio só reinaba pola noite, cando aínda podíamos contar as estrelas e acubillarnos en palabras incomprensibles, ou escoitar a profunda conversa dos grilos, das árbores, dos cans, o respirar da criatura extraña que a cada quen hospeda. Terías sido tan doado entón, ceibarse da man do tempo, sen mago e sen dúbida ninguna, tomar o camiño de regreso á terra. Nunca imaginei que o loureiro cantara en ti, mais agora que a tua ausencia atravesa o tempo e me sabe terra para a tua raíz, esvagou a chuvia polas tersas follas e o día escoita dentro do seu corazón en rítmico romperse o tambor da noite. Non sabe nada o corazón dun acorde, nin de quen o leva atado o seu corazón, nin de quen volve miralo unha e outra vez como a un Deus inexorable. Non sabe que é muro de lamentacións ou espoleta dun arterial disparo. Non sabe o reloxo de como na noite se retorce o latexo de algunhas horas, de como nun só instante a vida atinxe ou perde o seu sentido. Non sabe o reloxo dos trens que cruzan unha espera. Da loada xanela, da desarborada precisión, do abandono, ia decir despois, da desarborada precisión do abandono, da aluada xanela que agarda pola luz do día,
Non sabe o reloxo do abismo que se abre entre dous tempos, da infinita dilación de unha pinga de auga, do percorrido dun mesmo pensamento, do efémero que de ti deitou xardíns no meu corpo. Estes cabos soltos a alteraren a circularidade do sangue. Inesperados afundimentos, case apnea, presenzas que deambulan en horas excéntricas, baten na porta coa máis punzante levidade, lúa inmensurable a deter as mareas na gorxa da noite. Restos, tal vez, daquela sutura apresurada, larva ferida da nosa infancia, aínda imprevisible, minada de silencios. Cando o pensamento se estremeza, baixe o río e sexa auga e acaricie, e saiba así do pé oprimido, se ofreza a falar con quen ao lonxe vaia ou pase rozando o seu costado, e vele as ás do suicida, se axeonlle como a cunca que liba silenciosa no saber do ebrio e nas invitas pálpebras do horror, deite un afouto aceno de tenrora. Para Antón, que hai 5 meses e 3 días fóisenos por unha fatal caída aos 24 anos, deixándonos orfos da súa bondade excepcional, da súa lucidez, do seu amor, mais regalándonos cada día esa súa luz especial, que é infinita porque nos transforma a cada hora. E porque, como escribiu alguén, os que morren fanse invisibles, pero non ausentes. Mais intensamente que o sangue azoar na súa espiral, ou que a ondada da luz a invadir esta habitación. Amósase a túa imaxe que toco na maneira en que toda forma viva tanxe a súa orde de existir. Habéis feito os dous uns preámbulos filosóficos, entre comillas, que han xa quedado perfectamente quero palabras deste encontro. Pero podemos esa mesmo prolongar un poquinho. Pero que quería decir unha cousa, que te teño unha envexa enorme pola memorización dos poemas. Que xa es capaz... Bueno, menos mal que teño... Pero que maravilla, que maravilla. Logo son fermosísimos. Bueno, era xa dixo moito sobre poesía e pensamento, a verdade. Creo que debería iniciar ela de novo o coloquio sobre poesía e pensamento, porque confeso que eu teño moi pouca formación de filosofía. Non é certo. Bueno, sí, no. En todo caso, teño a formación de filosofía da filosofía que anda por aí. Sí, bueno, claro, aí vamos, aí podemos ir. É dicir, que outro pensamento se xenera, sabes, que sempre pensamos que somos seres
racionais e que así se nos definiu sempre, pero isto non é certo. Hoxe en día xa sabemos que a maior parte da información está no subconsciente, claro. está naquilo que Claro, pero fíjate que o subconsciente non é explotado de maneira evidente pola poesía ata o surrealismo, aínda que xa na poesía de San Juan de la Cruz hai moito subconsciente, hai moitos presurrealistas ao longo da historia da literatura, non? Pero ese saber que se pode utilizar o material do subconsciente para facer poesía, eso foi un achado impresionante, non? Claro, cambio de Enrique. Sí, sí. E claro, é dicir, hai esa outra forma de pensamento que dá paso ao que se podía chamar entre aspas espontáneo, que non é tal, non é improvisatorio, non quero dicir que eso sexa improvisatorio, pero sí, porque é un estado no que pode eso sair, dese magma e tal, porque claro, por outra banda, está todo iso que acontece por debaixo do pensamento lóxico. O pensamento lóxico é aquilo que nos constitui, e, a ver, porque a palabra conforma o mundo, non? É dicir, somos seres que a linguaxe conforma o noso pensamento e o noso pensamento crea o mundo tamén. O problema é que esta lógica imperativa, imperante, fainos máis estreitos de pensamento e logo é moi fácil de manipular iso e de situarte e de que habites unha estancia que non é precisamente a mellor ni siquiera para ti como ser humano, o sea, bueno, é bastante penoso. E por iso tamén o poder sempre aparta esas outras formas de pensamento porque o ponen en cuestión, non? E porque lle dá liberdade ao ser humano para pensar, non? Por outra parte, ademais, o poema crea pensamento mentras se vai construindo. Un non sabe, cando vai escribir un poema, que vai sair de aí. Parte dun impulso, dun estado de ánimo. A mí non me gusta nada a palabra inspiración porque ten connotacións religiosas que o feito de maneira, eu diría, casi violenta. Entón, un estado de ánimo. Valente fala de estados de hiperconciencia. Unha conciencia especial. Tú naces, tú partes de aí, pero mentras estás escribindo o poema non sabes moi ben a onde vas a chegar. E mentras lo vas escribindo, é o poema o que te fai saber o que ti estás pensando. E só, decía Gamoneda, só cando teño o poema feito, sei o que realmente quero decir. Non o que quería decir, porque non quería decir concretamente nada. O sea, hai unha especie de nebulosa de un pulso, realmente un pulso casi físico, casi anatómico, casi físico, fisiológico. Entonces, empezas a música por un lado, por ritmo, e por outro lado o vocabulario, a palabra, o léxico, bueno, a lingua, máis que a lingua mesma e a música son as que van creando ese proceso de pensamento que te leva a coñecerte a ti mismo e de paso tamén aos demais, claro. É un proceso de autocoñecimento. E logo hai outro asunto que así como, por exemplo, a filosofía examina, xulga, bueno, a ciencia, xulga, pondera, etcétera, o que fai a poesía é expoñer, non? Algo que na súa, digamos, no seu ser, sen determinación racional, non? Senón que está aí, por iso se coloca fora, pero creo que este foi o que ia decir. Sí, crea, elabora, é dicir, é unha transformación, a poesía é unha transformación continua e é unha elaboración, non é tanto unha interpretación só, senón que é unha elaboración. Eso é unha elaboración subxectiva, que ha de ser universal para comunicarse cos demais, claro, e é universal a través da forma estética, que é o que fai un sentimento ou unha emoción universal, non? Pero, en todo caso, elaborar o mundo supón tamén unha responsabilidade. É dicir, hai unha cuestión ética nese facer, nese elaborar. É dicir, hai un compromiso, que é un compromiso ético co mundo no que vives
e por iso tamén atendes a ese mundo dun modo determinado. Como atendemos a ese mundo? Fora ten que ser, porque senón na poesía notase, en mala poesía, creo eu, cando responda a un interese. Iba a decir eu, iba a falar da mala poesía. Porque claro, cando falamos de poesía ou de arte xeral, naturalmente falamos dos grandes produtos, E tamén hai moi malos produtos. Entón, eses malos produtos, efectivamente, na cosa da poesía, moitas veces proceden dun programa previo. Exacto. Que era o tamén nós escribimos con un programa previo a veces, pero é un reto de carácter. Non te dicen, por favor, escribe un poema sobre un tema determinado. Que prazo me das? Porque se me das 3 días, non vou escribir. Se me das 15, 20, pero vou estar todo o día obsesionado hasta que consiga encontrar non o tema, porque os temas non me importan tanto, sino o tono, a tonalidade, a música, o ritmo, etc., para encarar ese encargo. Pero bueno, hai moitos poetas que se autoencargan determinados poemas e efectivamente traballan con material racional, e aí non la cagan. Eso pasou coa poesía política. A poesía política é moi difícil. A mellor poesía política é aquela que está escrita por alguén que de verdade está implicado na guerra, na loita. Os que non están verdadeiramente implicados na loita, dificilmente lle sale un bo poema político. César Vallejo. Estaba pensando en Vallejo, estaba pensando en Vallejo. Entón, cando estás sufrindo e vibrando de verdade con un acontecimento, coa injustiza, entón o poema funciona. Cando te sientes obrigado, porque o pides si mesmo, porque te o pide o partido, escribir un poema sobre un determinado acontecimento político, é difícil que salga ben. Intervencións do público, por favor. É un tema ben potente, non? Pero fai falta moita laca. Se ten alguén que decir algo, que diga. Eu quería, bueno... Eu iba a decir, bueno, que estáis falando aí, se me veñen a mí os 4 puntos cardinais que teño eu respecto tamén a ver a poesía. Bueno, sempre digo o mismo, que é un discurso superior ao científico, superior ao filosófico, por unha cousa. Superior, sí, a cosa digo sí, porque aprende a realidade de unha maneira máis potente, total, entrañable, e a vez é un discurso que nunca é manipulado e nunca manipula. Sobre todo esta segunda parte. Nunca un poema nunca está tratando de convencer a alguén de algo. Nunca. E en cambio todos os demás discursos, sí, honestamente ou non honestamente, pero todos tratan de convencer de algo. En cambio a poesía, un poema nunca se ama. E iso me parece rotundo e contundente a falar desa diferencia porque aprecio o discurso poético, xa non digo a poesía, o discurso poético e dentro de feito os grandes discursos científicos e filosóficos están atravesados, igual que a novela en xeral, pola poesía, polo poético. Aí distinguimos as grandes obras novelísticas, as grandes obras filosóficas, o curso un discurso científico, si é verdade cando lees a Einstein ou tal, hai unha poesía, sempre está o poético por aí. É o poético atravesa, cando decimos de un cuadro, que poético é? Moitas veces cando escutas unha peza musical e dices, hostia, que poético, son veces poucas veces, pero hai algo que che impuxa a nomeada como poético. E logo, si podes explicarlo moito máis, pero iso nos pasa, a mí me pasa, isto é poético. E aí logo, ao meu entender, outro asunto moi fascinante da poesía, que é o nacemento da palabra, non? É dicir, como non se chega a ese inicio, mesmo case o balbucido, bueno, a oralidade siga presente, non? Que tamén a música, é dicir, o inicio é a música, ben seguro, entón, e a música é instantánea, non? É emoción, en fin, todo eso, pero que importante é poñer en crise a linguaxe habitual, a lógica imperante, porque o culturalmente consolidado trae trampas, non? Moitísimas trampas de significado. É dicir, como se pode falar tan tranquilamente de liberdade cando estás falando de fascismo? Non? Moi por caso. É dicir, claro, a poesía fai nacer a palabra no poema, ten que nacer de novo, ten que ter unha nova vida,
Entón, ven entender o nacemento dese momento maravilloso que ten que ser a súa orixe do significado, non? E que se vai desde logo elaborando ao longo da historia e tal, pero bueno, sempre hai aí un nacemento. E iso está pon en crise esta utilización espuria, esta prostitución continuada da linguaxe. Eu non podo escoitar non podo ver case a televisión, un telexornal porque me pongo enferma, pero en serio que me afecta, afectame físicamente, digo, isto non pode ser, e o peor é que habitamos a linguaxe e nos conforma, e a xente está lendo cousas por internet ou tal, ou escoitando, vendo televisións que, en fin, e tal, e claro, así estamos, non? Así estamos. Por iso a poesía é fundamental. E ademais eu creo, igual é unha ingenuidade, unha cousa naif, vou dicir, pero a mí pareceme que a poesía é a linguaxe do futuro. O sea, ojalá. Si hai futuro. Estou totalmente de acordo con o que está dicindo. A mí unha das cousas que me parece importante é que te coloca no presente. Sí. Eu, por exemplo, cando que nestes momentos estou un pouco coa poesía e a leo en alto, eu a poesía a teño que ler en alto. Entonces, de repente estou lendo algo que non entendo. En moitos casos non entendo que estou lendo, pero todo o meu ser está surdindo, non sei como dicir, é todo unha lume dentro que digo, pois non sei de que vai, pero vai de algo. Porque como estou así, como estou con esta emoción tan potente. Entonces vexo que como o canto, que eu tamén estou nestes momentos no canto, que en ese momento estás aí, non hai nada máis. Non hai nada máis, non hai pasado nin futuro. Estás no ser que realmente eres. É dicir, estás en ti. E por iso cando sale o que dices ti, que conecto moitísimo cando o que estás dicindo, porque iso te saca fora deste barullo absurdo no que estamos vivindo, es que hai que sair de aí. O que está dicindo é unha cosa preciosa, porque logo vaiseme despois segues, por favor, desculpa. É que do que estás falando é de algo precioso que me parece que un poema, por a súa materia, ten unha frecuencia vibratoria e hai resonancia. Entón, cando a resonancia amplifica, non? É dicir, a resonancia é aquela voz que rompía o cristal, non? Porque estaba na mesma frecuencia. É dicir, que a resonancia é ese encontro absoluto que amplifica de dúas frecuencias, é dicir, é unha mesma frecuencia. Encontrámonos nunha mesma frecuencia. Cando lees un poema e dis, non podo porque me vai dar un ataque se sigo lendo. Como? Que se leo un poema e digo, dá un ataque da beleza, non? Da impresión, da conmoción. É que estou resoando con ese poema. Ainda que o mellor nese momento non entenda todas as posibilidades significativas ou semánticas do poema, non? A cuestión de entender non se pode aplicar ao poema. Os poemas non se entenden, é outra cousa. Cando dicimos entender, é que queremos decir que asimilamos os contidos, os conceptos, pero iso está na ciencia, no xornalismo, etc. No poema non faremos de entender, faremos de participar. Recibimos uns impactos. E eses impactos poden ser emocionais, tamén son significativos, pero desde logo entre varios lectores diferentes son diferentes tamén eses impactos e a interpretación que, por exemplo, na pedagogía do poema hai que facer interpretación, se fun profesor e hai que explicar máis ou menos os poemas, pero eu admitía aos meus alumnos lecturas moi diversas, porque o poema é polisémico, ademais. Pero, en todo caso, e sobre todo na poesía contemporánea, a comprensión do significado do poema é secundario. Creo que é secundario. E o fundamental é ese impacto emocional que o poema produce. Nunca nos preguntamos que significa
una sonata de Beethoven. Estamos escoitando simplemente, que significa esta sonata, esta música? Bueno, pois tampouco nos temos por que preguntar, porque non entendo nada. Bueno, isto é unha generalización, porque logo efectivamente hai poetas voluntariamente herméticos que lo que tratan é de empatar ou de producir un efecto de sorpresa ou de novedade, e realmente aí hai moito verbalismo, puro verbalismo, e eso é outra cousa, efectivamente, entender en términos racionais non, participar dunha emoción, sí, e a min personalmente eses poemas construídos a base de palabrería, teño que decirlo así, non me transmiten absolutamente nada. Non, porque entre outras cousas non están expresando realmente o drama humano, é dicir, o que nos pasa por dentro, non? Porque hai outra historia que me interesaría salientar, e é a veces como que o emotivo ou o íntimo pois que é como unha cousa, non? O importante é esa palabrería, ese empatar. Non, é que o íntimo é precisamente o que é político. Porque, e iso non Rosalía está clarísimo, non si? É dicir, que por que estes individuos que están levando a humanidade a unha catástrofe absoluta, por que o fan? Porque a súa intimidade non está dentro, non? O sea, é que non somos un ser público e un ser íntimo ou privado. Non, é que somos seres que nos relacionamos. De feito, hai teorías sobre o nacemento da conciencia e din que a conciencia prodúcese, nin siquiera é unha emerxencia do cerebro, sino que se produce, que se construe nun individuo cos outros, entre os individuos. É dicir, se eso é así, somos comunicantes, vasos comunicantes, pero da nosa intimidade. E os nosos actos políticos, xa públicos, teñen moito que ver coa nosa intimidade, non? Ainda que tamén é necesaria a intimidade, non? O sea, que outro saiba certas cousas, claro, iso é fundamental. Aí hablamos. Perdón, que aí hablamos. Agora unha reflexión. Quen decide que é un bon poeta? O problema do gusto. Outra cousa, porque hai... Bueno, eu coñecín a Miro do Pico e Xoseleire, empezamos a militar xuntos, aí nos anos 70, e eles formaban tamén con outra xente de Vigo o grupo Rompente. E Xoseleira era de coller un lápiz, coller un libro e un escribete e facer un poema, rapidamente. Non pensaba moito máis e facía así. Porque se agrupan os poetas, por exemplo, na Costa do Norte, que tamén sale un batallón tamén, os hermanos Rafa Villar, Emil Villar, ou outra xente, non? Por que se agrupan tamén os poetas? Se será para darse ese apoio e tal. E despois outra cousa, por exemplo, non coñecía a Eva, non a coñecía como poeta, nin como literaria, nin como... non a coñecía públicamente, non? Pero despois de estar en Pontedeume nese acto que fixeche sobre o tema de Palestina e a tua intervención ali que foi poeta, foi unha intervención motiva e moitos de nós quedamos totalmente sorprendidos por esa calidade e sabíamos que realmente comentando despois entre nós nos dimos conta de que realmente eres unha persoa con unha capacidade asombrosa, de emocionar. Bueno, a ver, o tema... Por exemplo, aí... No. Aí dime conta, por exemplo, onde se descubren as persoas que son grandes poetas. Bueno, Carlotti está... Era unha reflexión así un pouco de moitas cousas.
está anunciando que hai que ir indo, non? Carlos? Bueno, E todas as cousas teñen un límite, sí, pero déxame contestar eso que me parece interesantísima pregunta que me fago a mí mesmo Non pido nada, permanentemente. contesta o que queiras. Quen decide a calidade da literatura, da arte, etc.? Pois eu creo que decide o consenso entre os expertos. Claro, que xa sabemos que aí pode haber moita manipulación, intereses comerciais, intereses editoriais, intereses das galerías, etc. Non é absolutamente objetiva a decisión ou o dictamen sobre unha obra de arte. Non é absolutamente objetiva. Pero hai algunhas evidencias que sí fan relativamente objetivo o valor dunha obra de arte. Bueno, non hai discusión sobre Kandinsky en este momento. Non debe haber xa a estas alturas. Bueno, hai que... A xente ten todo o dereito do mundo a decir unha merda a este señor. Pero sí, milleiros de críticos de arte, milleiros de galeristas, milleiros de expertos din que Kandinsky é un gran artista, e logo, claro, por iso hai que fundamentalo no proceso creativo, no contexto histórico, etc. Pois eu creo que sí. E despois, a mí me pasa co viño, que non teño nin idea. Distingo os viños moi bons e os viños moi malos. E creo que cando digo este viño é unha merda, coincido cos mellores catadores. E cando digo este viño é moi bo, tamén vou coincidir. Así que, sí, na arte pasa igual. Coincidiremos unha serie de xentes que amamos a arte, en que aqueles son extraordinarios e que esos outros non valen gran cousa. Bueno. Eu estou de acordo con iso, pero tamén diría que en toda obra de arte, hai máis ou menos como 3 niveis, ao menos, que han de estar presentes, non? Por exemplo, a materia que utilizas para esa expresión, o emocional e o cultural. É dicir, eses 3 aspectos han de estar imbricados, non postos aí como hai quen pon algo en concreto, sino que han de estar envolvidos, non? E iso ha de ter unha forma eficaz. Que quero dicir eu por forma eficaz? Que viva, que sexa un ser vivo, que se é na poesía que respire, que latexa, que está dicíndonos algo. Logo tamén está a nosa parte como espectadores dunha obra ou como receptores, non? Desa obra, que temos que estar tamén dispostos ao inaudito, ao descoñecido, a entrar á entrega, non? Pero se a obra ten unha maneira eficaz de expresarse, chega, emociona, di algo. E ás veces sí que dicimos, eso tamén o facía eu, ou eso non sei que, non sei canto. Bueno, temos que ser tamén humildes, non? Como receptores e pensar que igual temos que afinar. Da mesma maneira que quen escreve ou quen compón ou quen pinta ou quen fai poesía ha de afinar os seus sentidos, a súa percepción sensorial, canda, por suposto, a súa elaboración mental, tamén os receptores da obra temos que afinarnos, temos que dar tamén de nós, non? E por que nos agrupamos os poetas? Bueno, porque somos xente tan rara. É dicir, eu me pregunto como aos 16, 17 anos se me ocurriu facer algo que estaba contra a corrente xeral. E ademais, os poetas estaban vistos como xente medio afeminada naqueles tempos, non? Por non decir maricóns. E entón, pois, resulta que eres unha minoría, eres un tipo extraño na pandilla, no grupo. Sin embargo, sí, extraño, non? Bueno, cando te encontras con outros semellantes, seres tan extraños como a ti, pois naturalmente te agrupas en parte tal vez para defenderte. Pero te agrupas porque hai unha paixón común. Eu lembro, por exemplo, é unha cosa moi frecuente, chegar a un encontro de poetas, a un festival ou a un recital e tal, e bueno, despois das presentacións, de non sei que, non sei cuánto, empezamos a falar dos poetas que nos son máis queridos. Que te parece non sei que te parece non sei cuándo, de compartir entre nós, pois, esa paixón tan rara, definitivamente rara.
Bueno, supoño que en outras especialidades culturais, profesionais, etc. pasa igual, non? Digo, eu supoño que os coleccionistas de, non sei, de figuras de porcelana tamén se xuntan en pandilla, non? Bueno. Vale, moi ben. Bueno, Oye, unha cousinha só así, ya que quedades poucos. Esta noite ás 10:30, además breve, va a ser de 10:30 a 11:30, recuperamos a sala Super 8, que con Rubén Coca usábamos sempre, e con Urania vamos a estar aí, e va a haber unha cousa particularísima que Manolo Bacallao, acompañado de un cuarteto de jazz, me vai a cantar un par de piezas con eles que han estado ensayando, e toda unha sorpresa. Así que os... Onde, por favor, onde? Aquí al lado. Como se chama? Urania. Urania. Os invito a que, si podedes,